Inda que a maioría elexía o fin de semana para celebrar o seu agosto, tamén hoxe lugares como Monte Alegre volven encherse de grupos de amigos ou familias, eso sí, coa mirada posta no tempo e cruzando os dedos para que a choiva respete este San Martiño. Onte, na Praza de Abastos, agotábanse os últimos chourizos e as tiras de costela, e o mesmo pasaba coas castañas, que hoxe non faltaron en ningunha fogueira. A tradición de subir o monte mantense, pasando de xeración en xeración. Tamén nos barrios da cidade se suman a unha festa na que, ademais da comida, non pode faltar a música.